de ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Ola a todos os abollados e abolladas e benvidos de novo a esta vosa casa nesta viaxe sen rumbo. Desta volta, a verdad que levamos un tempo sin falar, pero temos que dicir que desta vez foi por un motivo máis que justificado, porque é que cambiamos por completo o noso escenario. Estamos en unhas novas salas da nosa nave nas que temos mellores recursos, tanto eu como o meu compañeiro, o biólogo deste viaxe, Iván, que resulta que non miráramos no cuarto dos trastes e el tiñamos de todo. Pois sí, mira se foron previsores os que organizaron esta misión, que tiñamos micros profesionales, gravadoras de alta calidad e mesmo aislante para son. Ahora sí que xa estamos en modo profesional. O malo é que seguimos perdidos polo espazo. Neso non pensaron os organizadores. Igualmente, non me importa flotar pola estratosfera mentras poida seguir charlando de tanto estemos contigo, o filólogo desta nave, o meu compañeiro Víctor. Sabes que o sentimento é máis que mutuo de sempre. O conto é que xa que tiñamos todo este material, decidimos dar un paso máis e adentrarnos dentro da radio. Claro, non podíamos facelo en calquera radio, tiña que ser unha especial. Que hoxe estades nos escuitando a través de Quack FM, o 103.4 da frecuencia modulada, unha emisora que, casualidades da vida, está entre a Facultade de Filología e a Facultade de Ciencias, onde estudiamos eu e Iván, un en cada unha. Gastamos eu máis tempo que ti, pero gastamos parte da nosa juventud. Quen pudera volver a pisar esas terras, Víctor? Ou calquera terra? Bueno, sí, certo, pero bueno, malo será. Ti tenlle fe, damos un pouquiño de tempo e malo será, seguro. Polo de pronto, dime, de que imos falar hoxe? Veña, tes razón. Hoxe imos adentrarnos nun tema moi interesante da nosa historia recente, que non moita xente coñece, por desgracia. Hoxe imos falar do Casón, de como foi este peculiar accidente marítimo, como se xestionou a traxedia dentro dos gobernos e os medios, así como as súas consecuencias na sociedade gallega daquel momento. Neste sentido, hai que destacar o impacto que tuvo na Costa da Morte, sobre todo. Pero, como veremos, isto tuvo repercusións en toda Galicia, incluso a nivel nacional. Algúns chegaron a denominar o Chernóbil gallego. Increíble. O increíble tamén é que volvemos a empezar con naufragios na Costa da Morte. Que encantame este tipo de situacións de circularidade perfecta que facemos sin querer, porque isto foi sin querer. Pero bueno, que che parece si empezas ti falando un pouquiño de como se inicia este caso, ou como diría un político da época, este casón? Toda a razón. Pois entonces imos alá, Víctor. Bueno, Víctor, pois o inicio desta viaxe, como casi todas as viaxes, parte de algún sitio, non? No noso caso, parte de China. O Casón era un mercante que en setembro de 1987 saliu de China e dirigiuse a Europa, facendo varias escalas en Rotterdam, Hamburgo e Amberes, non? Para recoller a carga. O 1 de diciembre comenzou a viaxe de volta a China, a Shanghái, non? Transportaba, gracias a todo o que recolleu en Europa, 12.500 toneladas de carga general, que incluía maquinaria pesada e outro tipo de cousas, e entre esas cousas, mercancías peligrosas, sobre todo químicos, non? Entre esos químicos, que hai un pouco de todo, destacaban 110 toneladas de ortocresol, 109 toneladas de anilina, 0,7 toneladas de disocianato, a estrella da película, 126 toneladas de sodio metálico. Non sei por que dis a estrella da película aí, Pois
Pois agora vamos a saber porque, falei cun compañeiro meu que se chama Marcelo Osorio, que foi investigador no Centro de Investigacións Químicas da Universidade de Santiago, do SICUS, e pregunteille sobre a peligrosidade desta carga, non? Vamos a escutar o que nos di Marcelo. Vale, vamos primero que todo a desgranar, por así decirlo, dividir los químicos que habían en el barco en dos categorías, ¿vale? Básicamente porque uno es el que puede iniciar una reacción muy violenta y los otros pues la van a alimentar, por así decirlo. Vamos a diferenciarlos en compuestos orgánicos e inorgánicos. La mayoría de la carga que tiene el barco, por lo que veo, son compuestos orgánicos. Tenemos que tener en cuenta que la mayoría de los compuestos orgánicos industriales tienen una cierta toxicidad, tanto para el medio ambiente como para los seres humanos. Pero yo creo que en este caso lo más agravante es que la mayoría de los compuestos orgánicos, por no decir prácticamente su totalidad, son inflamables. Desde los aldehídos, cetonas, etilenos, acetatos, alcoholes, los xilenos, todos son compuestos altamente inflamables. Aparte de que hay algunos que son altamente corrosivos, como por ejemplo el ácido fosfórico y cosas así. Dejando de lado la toxicidad de estos materiales, hay que diferenciarlo del compuesto inorgánico mayoritario que tenía este barco, que es el sodio metálico. Vale, el sodio metálico es un compuesto altamente reductor, es un compuesto que tiene una capacidad de convertirse en una sal de sodio, ¿vale? Muy alta. Entonces aquí la reacción más violenta, más importante, digamos que es el sodio en contacto con el agua. Es una reacción muy violenta, dado que su poder de reacción es muy grande. Esto quiere decir que libera una energía muy grande cada vez que reacciona. Además, tenemos que tener en cuenta que los subproductos de la reacción son dos. Uno, el hidróxido de sodio o la sosa, conocida habitualmente pues, para hacer jabones y cosas así. Esta base es una base altamente corrosiva, ¿vale? Y aparte, pues bueno, puede reaccionar con otros compuestos orgánicos. Pero es que este no es el derivado más tóxico o más importante que tenemos que tener en cuenta, sino que es el segundo, que es hidrógeno en forma de gas. Este gas es altamente explosivo, altamente inflamable y por eso cuando normalmente vemos vídeos de sodio en contacto con agua, vemos que se produce una explosión muy grande. Porque la explosión no es debida al sodio en contacto con el agua, sino que es más bien debido a que esta reacción libera tantísimo calor que el hidrógeno que se está formando a la misma manera, al mismo tiempo que el sodio reacciona, se inflama y explota. Por lo tanto, esto combinado con el resto de compuestos inflamables que iban en el buque, pues generaba obviamente un miedo muy grande a que pues, esto fuera realmente una bomba de relojería en medio del agua. Aparte de que, bueno, dejando de lado que si este barco de verdad tenía todos estos compuestos orgánicos, pues bueno, sus humos, sus vapores de su inflamación, iban a ser altamente tóxicos. Sin dejar de lado que, bueno, hay otros compuestos como los isocianatos y tal, que son derivados muy tóxicos. Bueno, creo que o deixou bastante clarillo, non? É que te iba a decir que despois de escutar este audio pareceme, bueno, despois falaremos de como se actuou a nivel político, a nivel tal, pero pareceme moito máis negligente o que se fixo. Totalmente. Entonces, pois, imaginemos, non? Boa parte desta carga peligrosa estaba estivada, un dos primeiros errores, de forma inadecuada sobre a cuberta do barco, non? En contenedores metálicos, exposta totalmente ao riesgo de ser golpeada polas ondas do mar. A tripulación deste barco estaba formada por 31 personas, ¿no? Incluído o capitán e o jefe de máquinas que eran de Hong Kong. E o resto de personas eran mariñeiros procedentes de zonas da China interior, cousa que xa é un pouco extraño, ¿no? Sí. Con moi pouca experiencia marítima.
Tras salir do Canal da Mancha, o 3 de diciembre, o Casón enfrontou un temporal enorme, non? Ou entrar no Océano Atlántico. O mar golpeou a coberta e dañou varios contenedores, obligando a tripulación a reducir a velocidade para revisar o estado da carga que estropeara, non? Algúns contenedores estaban etiquetados como peligrosos. Pois imaginemos, non? Os típicos símbolos de carga tóxica, Triángulo este... exacto, corrosible, inflamable, todo isto. E a tripulación, a pesar que eles desconocían exactamente que tiña, non? Ao ver esos símbolos, pois sentironse amenazados como mínimo, Xoe, como para no. Durante a tarde do 3 de diciembre intentouse axustar o rumbo para disminuir o embarque de agua na cuberta, pero o temporal continuaba arreciando bastante. Cara a medianoite, o vento intensificouse e as ondas comenzaron a arrancar a carga situada cerca da deja número 1 do barco. E aquí é onde empeza todo a poñerse interesante. Sí. Na madrugada do 5 de diciembre, o Casón encontrábase a punto de sobrepasar Fisterra cando se detectou un incendio na proa, non? Na zona onde arrancara os contenedores, cerca da bodega número 1, posiblemente causado pola reacción do sodio ou entrar en contacto ca agua, como nos explicou Marcelo. Os intentos de apagar o lume evidentemente eran inútiles ou prácticamente inútiles debido á inaccesibilidade da carga por parte dos tripulantes, porque non podían chegar andando hasta ali, non? E porque non podían aplicar medidas efectivas, é dicir, encontrarse ali cerca un extintor que eles intentaran apagar, pero non eran capaces de extinguir o foco inicial da reacción, non? Claro. Evidentemente. Además, o mellor o tamaño tamén, pois, evidentemente, como unha reacción química, pois hai que entrar en acción dun modo concreto, supoño. Claro, e a magnitude, como nos explicou Marcelo, do que estaba petando, imaginemos, claro. Era moi complicado de apagar con un extintor. E resaltar outra vez o que dixeste ti de momento, eran personas que seguramente non eran moi expertas. Ou nin expertas, nin non expertas, non. Non tiñen non era nada. Os pobres non tiñen idea. Cara a 5:50 da mañán, despois de todo isto que explicamos, emitiuse un SOS por radio, non? E a 5:55 un Mayday xa directamente, solicitando axuda inmediata. O Casón proporcionou a súa posición actualizada, que eran como 16 millas oeste-suroeste do Cabo Fisterra. Diversos buques acudiron á chamada de auxilio, incluindo un barco italiano chamado Arlesa e un británico chamado Remuera Bay. O capitán, que, bueno, ahora vamos a entrar no tema do capitán máis adiante, porque é bastante interesante, parece ser que, alarmado pola carga peligrosa e pola proximidade da costa, ordenou preparar os botes salvavidas. O cal foi un error fatal, debido ao estado que estaba no mar. Pola inexperiencia dos mariñeiros por chamarlle algo, non? A hora de usar os ganchos disparadores do bote, que debían desengancharse a vez a hora de que o bote toque a agua, non o fixeron, non? Entonces un dos botes salvavidas ao tocar a agua emborcou inmediatamente, levando a morte da maioría da tripulación que estaba dentro do bote. Claro, porque eles iban, eles iban dentro do bote, como vimos na película de Titanic, por evidentemente, exemplo. Eles montaron no bote, soltaron, e como non sabían soltalo ben, pues mandaron a tomar por culo. Os intentos desesperados dos supervivintes para escapar continuaron hasta as 8 da mañá. Moitos tirándose a agua directamente, xa sin bote ni nada, non? Cos chalecos salvavidas. A bordo só quedaron uns pouquiños, pero realmente foi o máis adecuado, porque os poucos que quedaron sí que sobreviviron tamén. Este é un elemento moi interesante, porque claro, despois falarémoslo, pero visto desde a xente que estaba en Fisterra, claro, o que ves é que houve xente que prefiriu lanzarse ao mar a morrer. Sí, este é unha das claves que claro, que axudaron o medo da población, non? Despois, como veremos. Que tamén, justame o dato ese que das, de 3 quedaron no barco. Eses viviron. Efectivamente. Como di Víctor, aquí é onde empeza a polémica, non? A xente dixo o de que, claro, morreron porque os que morreron, moitos primeiro pensaron que eran porque estaban contaminados ou intoxicados polos gases ou polo que levaba a carga, non? Claro. O certo foi o que moitos morreron de hipotermia ou de golpes no mar, incluso, ou desnucados polos chalecos salvavidas, que isto tamén é importante. O sea, os chalecos salvavidas de antes, si non poñías o brazo a hora de
de tirarte ao mar, cando impactabas ca agua, o chaleco subíache e directamente desnucábache. Dache no mentón. Efectivamente. Tamén hai unha gran polémica, non? Co que falamos antes, sobre a reacción do capitán. Por que quería abandonar o barco a toda costa e de forma tan apresurada, non? Cando viu o incendio. Si supera realmente a carga e como proceder. Eso foi moi extraño. Que supuestamente como capitán debería de conocer a carga e como actuar ante unha situación de peligro. É ser o último en abandonar o barco. É ser o último, sí. Bueno. Bueno, aquí vai empezar entonces as operacións de rescate, que non están exentas de polémica tamén. Para empezar, a comunicación entre as autoridades do momento era totalmente deficiente, non? E o mal tempo dificultaba moito as labores de rescate. Realizáronse múltiplos intentos para recuperar os corpos da agua e manter o caso baixo control, non? Pero a falta de coordinación era moi evidente. Naquela época, o salvamento marítimo estaba separado entre dúas institucións, principalmente, por así decirlo. Unha era a Dirección General da Marina Mercante e outra era a Armada. E entre elas, aquí non foi non se excluiu o tema, solían pelearse por quen debería facer as cousas, non? Sí. Entonces, a Dirección General da Marina Mercante tiña a competencia oficial en salvamento, pero a Armada na práctica controlaba moitas operacións que había no litoral, non? A Armada participaba no rescate con helicópteros e tal, pero hubo moitos problemas de comunicación ca Mariña, que trataba de liderar a operación, outro tipo de error, desde Madrid. E tiña moita falta de medios propios no lugar, digamos, dependendo de contratos privados, como por exemplo o dos remolcadores, que era Remolcanosa a empresa, vale? Pero fíjaste como se repite un problema, que é a xente de interior intentando manejar o mar. Totalmente. Tremendo. A Armada criticaba moitísimo a lentitude de desorganización da Dirección General da Mariña Mercante, e digamos que esta última acusaba a Armada de actuar de forma independiente sin facerlle caso, ¿no? Por así decirlo. O rescate, por lo tanto, estaba sendo moi caótico, ¿no? Os helicópteros de salvamento e da Armada chegaron ao lugar e rescataron os últimos supervivientes que quedaban a bordo do barco, que eran 2 personas. En total, salváronse 8 personas e recuperáronse 23 cadáveres nas seguintes horas, non? Polos helicópteros que falamos antes e polos barcos que tamén mencionamos antes que estaban de pasada, como o Arlesa e o Remuera Bay. E por último tamén interviño a embarcación da Cruz Roja, o Ara Solis, chamábase. E aquí ven unha parte moi interesante, porque o jefe de máquinas, que era Chiun Sing Man, foi o único oficial de rango que sobreviviu. E dixo que o capitán, de nombre desconocido, nunca dixo o nombre, que nunca se supo jamás, estaba entre os mortos e que tamén se tirara a agua, que é o que comentabas ti. Eso é un pouco extraño. Que eso, ti escuítalo desde a terra, tens que entrar en pánico. Claro. É normal. E tiras o capitán, que era o que tiña que mandar, foi o primeiro a saltar. Totalmente. Antes de que avances, justo me fixeche que aclararas unha cosa. Porque a historia é a Armada é a responsable? Non. O responsable último parecía ser a Dirección General da Mariña Mercante, ¿no? Pero digamos que a actuación zonal solía facer a Armada, o sea, que tiña os medios propios, sí, por así decirlo, da zona, era a Armada. Eu que me refiero sobre todo en cuestión de, digamos, en lenguaje coloquial, se hai que tirar as orellas a alguén, aí ao final sería a Marina Mercante. Desde logo. Ahora, con eso seguro que cando nos expliques o que facía o director general da Marina Mercante, vamos a entrar máis en profundidade. Sí, un poquito, pero bueno. Vale, pois entonces falando do remolcador, vamos a empezar con outra das primeiras polémicas, non? Que era a actuación do remolcador, que era o Remolcanosa 5, non? O remolcador saliu sobre as 8 da mañán de Vigo, cara a Fisterra, con condicións meteorológicas bastante complejas. Chegou sobre a 1 da tarde a zona
pero naquel momento aínda quedaban, que conste, por encontráronse personas no mar. E mentre os helicópteros e os barcos buscaban os náufragos, parece que non se deu prioridade, digamos, a remolcar o casón, vale? Debe ser unha decisión un pouco difícil, en plan, o primeiro debe ser as personas, Claro, eso entendo. É que ao mellor esas personas siguen vivas. Claro. Entón, ti tens que buscar primeiro as personas. Entón, sobre as 3 da tarde, un barco avisa de que está vendo que o casón se dirige peligrosamente cara a costa, vale? Polo que aí sí que o remolcador se dirige a toda a máquina cara ao mercante. Parece ser que tratou de enganchar o casón para remolcalo a un lugar seguro, pero a operación fallou debido ao mal tempo, a fumarea tóxica que se estaba producindo, Presuntamente tóxico. e as dificultades mecánicas que estaba para enganchalo, non? O buque remataba encallando a noite do 6 de diciembre, o sea, sobre 7 da tarde ou por aí, a 4 millas e media do norte de Fisterra, na punta do castelo chamalle. Entonces, as acusacións de que o remolcador embarrancou adrede o casón xurdiron moi rápido, non? Testemunhas afirmaban ter visto como o remolcanosa 5 rondaba o barco, pero sin facer absolutamente nada, non? É o que dicían. Algúns mariñeiros dixeron incluso que o levaron remolcado hasta ali para que quedase encallado adrede, como o famoso Pepe de Olegario, este mariñeiro e sardiñeiro moi famoso. A Asociación de Titulados Náutico-Pesqueiros tamén dixo que querían embarrancalo nun carreiro en concreto sin peligro, non? Pero por diferentes motivos acabou embarrancando de forma errática frente ao acantilado da punta do castelo. Moitos suxeriron que o remolcador priorizou o contacto con aseguradoras e armadores antes que o rescate efectivo do barco, xerando unha gran controversia, non? A cuantía de recuperación do barco embarrancado que iba a levar a empresa remolcadora sería moito maior, hasta 3.000 millóns de pesetas, que se simplemente se recupera o barco navegando, que serían solo hasta 300 millóns de pesetas, ¿no? Incluso o director general da Mariña naquel momento, da Mariña Mercante, que era José Antonio Madiedo, suxeriu anos despois do desastre en diversas entrevistas que puideron ter embarrancado o barco deliberadamente. E aquí está un pouco o que da cuestión do que falábamos antes da pelea da Mariña Mercante cos outros, non? Claro. Madiedo tamén tiña insinuado que o embarrancamento foi premeditado e que existía unha especie de complot para excluir a Mariña Mercante adrede do tema, do rescate me refiero, e desprestigiar tanto a institución como a súa propia imaxe. Sea como fose, o barco quedou ali embarrancado. E aquí empeza un pouco a historia, ¿no? Para a xente da costa, a historia máis importante que nos vas a contar ti, Vítor. Sí. A verdad que antes de empezar a contarvos eu a miña parte, a mí gustaríame recalcar que esa cuantía de dineros é moi importante, non? É moi importante. 10 veces máis. É que eu non sabía a cifra exacta dos cartos. Eu sabía os porcentajes, que era un 10% si lograban levarlo a puerto, un 100% si embarrancaban. Exacto. Claro, a ver, quero dicir, non é ser mal pensado, pero... A verdade é que ten toda a pinta, parece. Sí, parece. A ver, claro, é que aquí é onde está a historia. Quen non sabe... Nos contamos o que dixeron moitos testigos. Exacto. E as dúas versións que pode haber. Claro, é que quen non sabe é quen non fixo, nada máis. Exactamente. E non creo que vaya a falar. Non creo que os podamos entrevistar, a verdade. No, máis que de que puderas entrevistalo non vai dicir. Non vai dicir porque si di que non non che creo. E si di que sí, aí está. Claro. Nunca se sabe. Nunca se sabe. Bueno, vos eu vou intentar resumirvos un pouquiño o que pasou unha vez se ve o barco embarrancado ali. A verdad que teño que dicir que non foi fácil, porque obviamente o caos que se viviu en eses días pues acaba se retransmitindo nos testigos, que tamén teñen un caos formado moitas veces na súa cabeza, que non saben exactamente que é o que pasou. Teñen especulacións demais, pero non se sabe exactamente. A mí gustaríame empezar, además, porque vin que se dá unha especie do ciclo do caos que lle chamen eu. Hai aquí unha
uns 3 pasos, digamos, que é o que nos levan á explosión, e nunca mellor dito. Normalmente vai aparecer unha figura pública, un político ou un cargo, que vai a dicir que a xente se debe calmar, que debe de estar tranquila, que non está pasando nada, pero nunca dá datos. Nunca di, bueno, tranquilos porque estamos facendo isto e así vais a acabar todo. No. Nunca vai a... Porque seguramente ou non o sepa ou non o estén facendo nada. Ou non este facendo nada. Entón, acto seguido, sempre se vai a dar que un medio de comunicación, que estaban tamén ao quite, claro, vai a tener algo que resulta que contradí por completo o que dixo o cargo público anterior. Isto vai facer que aumente a tensión na población e a solución que se vai a dar é traer outro cargo no sitio que diga o mismo que dixo o anterior, pero como que cunha chapa máis, digamos. Que é máis importante. Claro, ¿no? este é unha persona que ten máis autoridade, entón a este sí que lle tedes que creer, pero vai a volver a pasar o mismo, creedeme. Hasta que ao final sí que xa pasa o que ten que pasar. Entonces, vamos ca cronología así un pouquiño tal. Como dixo aquí o meu compañeiro Iván, na tarde noite do 6 de diciembre, rescatanse os supervivientes. Eu ti dixaches 2 que quedaran no barco, eu teño as miñas fuentes 3. Sí, eu consultei nun artículo de Rafael Mouzo e noutro de varios estudiantes de Mariña e tal, o sea, supongo que variará, pero bueno, moi poucos. Sí, pero é destacable eso de que os que quedaron no barco son os que sobreviven, como dixamos antes. Efectivamente. Isto non vai a trascender en ningún momento nos medios. É dicir, o que trascende nos medios é que morreron 23 personas e que a maioría deles foi porque se lanzaron ao mar, medidas totalmente precarias, e acabou pasando o que pasou, como dixaches ti, pois desnucáronse ou morreron de hipotermia ou un batazo de mar. O periodista da Voz de Galicia, José Manuel Pereiro, faise eco da nova instantes despois, esa mesma noite do 6 de diciembre, e busca un intérprete chino que non vai a ser outro que un dueño dun restaurante chino de aquí da Coruña. Efectivamente. Levaos ali e aí onde descubre o que dixeches ti hai un momento. Unha que a tripulación pouco menos que inexperta, eran novatos prácticamente no mar, porque lle di que ten problemas na comunicación con eles debido a que, bueno, pues teñen un dialecto de interior, e outra é, como dixestes ti, que tiñan medo á carga, sobre todo por parte do jefe de máquinas, que é o que viu os símbolos, é o que alerta, é o que di que, bueno. Así pasamos a mañán e ao mediodía do 7 de diciembre. Como dixen aquí, pois, os políticos locales, na súa maior parte, non podo dicir todos, pero a maior parte, o que salen é a Plaza do Pueblo, empezan a dicir, sin información ninguna, que haxa calma, que se relaje a xente, que todo está en camiño de solucionarse, que non vai haber ningún problema. E en eses momentos tamén chegan, ao mesmo tempo, pois, unha persona que mentaches ti, que é José Antonio Madiedo, o director general da Marina Mercante, e o gobernador civil da Coruña, Moreno Aguilar, que van a ser 2 personas moi importantes, que van a ter, eu creo que un deles, sobre todo, vai a ter unha actuación, non quero poñer calificativos así a lixeira, pero creo que é lamentable, canto menos, a súa actuación. Pero eso. Entonces, Madiedo, como dixaches ti, encontrase con unha situación, por eso te pregunten antes, quen ten aquí a responsabilidade? Pero claro, Supostamente Madiedo. Pero claro, que Madiedo chega e encontrase un barco xa embarrancado, sin posibilidade de movelo, e además unha población que está cos dentes fora. Claro, é que isto xa que falaría, que mentaches ti a Chernóbil, claro. Bueno, si queres vamos a falar un poquinho de, o mellor a xente non sabe que é Chernóbil, lo dudo. Sí, sobre todo pola serie, pero claro. Sí, bueno, básicamente Chernóbil foi un desastre nuclear, o desastre nuclear máis importante da historia, que se produciu en Ucrania. Básicamente pasou un ano antes, en 1986. Entón a xente relacionaba moitísimo o que estaba pasando co gasón con Chernóbil. O sea, tamén unha cousa que acusaron moitísimo, a xente é unha paranoica, non sei canto, creo que hai que entender a xente.
como tamén escoitamos a Marcelo, non era unha cousa banal o que había no barco, sabes? Vale, Claro. que pode ser que non fose unha bomba nuclear, pero ojo que non é unha risa. Bueno, como diría Beiras, a día de hoxe ainda non sabemos se había ou non. Exacto, eso é Esa frase de eso Beiras. vamos a falar ao final. Sí, pero o que iba a decir, bueno, é que fui un ano antes de Chernobyl. Exacto, en Hai que 86. destacarlo porque, claro, está marcado a fuego na memoria da xente porque está moi cerca. Exacto. Entonces, chegamos a... Como os dixen, aí estarían os políticos dicindo calma, e por outro lado chega a información a través de ese reportero da Voz de Galicia que vos falei, José Antonio non, Xosé Manuel Pereiro, Exacto. de que, claro, a prensa nunca vende o bo, digamos, porque eso non vende moito. Sempre vai, sensacionalismo, ¿no? claro, non é tanto sensacionalismo. Eu escutei aí pouco unha conferencia no que se falaba de que, claro, o que vende é a tragedia. Totalmente. Entón, o que se falou nos periódicos foi a xente que se lanzou ao mar e que morriu en ese intento de salvarse de forma desesperada. Exacto. Claro, a xente chega esa información e di, o político está me dicindo que eu estea calmado, pero no barco lanzaronse ao mar. Aquí hai unha puta bomba. E despois declaracións de, non sei se o recordas, declaracións dun catedrático de química da Universidade de Santiago, Eso vamos agora dentro un poquito. moi importante. É que eso pasa na tarde e noite do 7 de diciembre. Ok, dalle. Que Madiedo intenta tomar o control como boamente pode e enseña o que é o manifiesto de carga. Ali empeza a desglosar, dicir, bueno, aquí temos isto, aquí temos o outro, pero sin meterse moito en Claro, en sin camisa de profundizar, once por Claro, exemplo, aí sí. di aquí hai tal, e destaca como aquí é onde está, como ti ben chamastes o protagonista desto, destaca aí o sodio, que di, aquí hai sodio, localizo, di, aquí hai sodio. Pero tampouco lle dá moita importancia. Xa. Como sempre con calma, sempre con tal. Entonces é cando aparece ese catedrático que falas ti, que claro, os medios din, vale, estános falando de que hai un elemento que é o sodio, vamos a saber que é o que pode pasar co sodio. E aí se van. Exactamente. Mais que- ou menos o que explicou Marcelo. Exacto. Explica exactamente o que explicou o teu amigo. Isto en contacto ca agua, Cataplum, blum, blum. exacto. Non hai máis palabras. Volvemos ao mismo xogo de antes. Madiedo intenta chamar a calma, dá a información mínima, e chega un medio de comunicación, tira todo pola borda, e isto ponse en llamas. Así que chamamos a outra persona que este un poquinho máis por encima, esta vez desde a Unión Europea, e aparecen os famosos holandeses, que, bueno, por darlle un pouquiño de coña ao asunto, Perfecto Conde di que eran moi conocidos. Perfecto Conde era un periodista da revista Interview, unha revista moi importante no seu momento. Sí. El dixo que, bueno, que estes personajes eran moi conocidos nos whisky clubs que dixo. Esa foi a frase del. Que basicamente son os antros de carretera, tamén lle podemos chamar. Vamos a deixalo aí. Pero sí, non vamos a profundizar máis no asunto. O caso é que, bueno, estes holandeses veñen enviados pola web e supostamente véndense como se foran uns auténticos expertos en química que nos van aquí a decir todo o que necesitamos saber para estar tranquilos. Cando, para si se creen como, bueno, unha parafernalia, ¿no? Básicamente. Din algúns, Bueno, Beiras di que viñan cun guión aprendido. básicamente. A verdade que, visto como actuaron, parece que sí. Porque eles eran traballadores dunha empresa que sí que se dedicaba a recoller, bueno, a descargar barcos en este tipo de situacións, pero non se pode dicir que sean uns expertos en química. Sí. En todo caso, expertos en gestión En gestión de catástrofe de crisis. non de crisis, sino de recollida de material de barcos, algo así. En esa recollida de material de barcos hai imágenes que se ven. Madiedo está falando á cámara, quero dicir, ves a Madiedo en primer plano, e en segundo plano ves a xente traballando no barco. A Madiedo dicindo, estáse traballando con total normalidade, non hai peligro ningún, e por detrás ves que, diste, home, a ver, casi se mata un aí atrás. Sí. Quero dicir, normalidade non é, porque en estes momentos o mar non é que estaba sendo clemente, precisamente. E tamén cando se realizan as míticas roldas de prensa, onde está Madiedo no centro e os holandeses aos lados, que aí é cando, bueno, pues aparece Rafael Mouzo, o alcalde de Corcubión, dicindo isto non é un caso, isto é un casón, Sí. e onde aparece Beiras dicindo, pero hai ou non hai material radioactivo neste barco? E a resposta é o silencio.
Claro, non o saben, en realidad. Claro, é que dis? No, sin sabelo. Claro. Plan, seguramente non me vale. Oite, claro. É que intentan calmar, pero non hai información. E aquí aparece unha portada do País, que eu creo que ti recordará, que é de este barco es... Non me acordo. Como era? Este barco es una bomba. Es una bomba. Sí, es verdad. É dicir... El barco de Finisterra es una bomba. Es una bomba. Así foi a portada do País. Sí. O sea, quero dicir, non se dá a imaginación. Porque despois... O sea, creo que a título da xente non é criticable. Porque a cousa non estaba... Eran uns levándose a contraria a outros. Exacto. Desconocimiento. Unha situación na que non hai unha cabeza visible que diga, vale, isto que estamos facendo, isto que vai a pasar, e punto. Non hai plan B tampouco, porque en ningún momento se lle di a xente tranquilos, porque se pasa algo, vamos a facer isto, estaredes a salvo, non? Nunca se lle di. E claro, entre o caos, ver que eso está aí, portadas que aparecen, os mariñeiros, como dixeste ti, por chamarlle de alguma maneira, lanzaron ao mar, o capitán, que era o que tiña que quedar no barco. E tamén a negativa do jefe de máquinas, que foi o único que quedou de rango e tal, de dicir nada hasta que viñera xente dos armadores, do armador, do fletador, para que dixeran que tuvera carga. Entonces era moi... A xente non se fiaba. Por que non queres dicilo? Non o sabes. Claro, que aquí... Se non o sabes é peor. Hai unha das teorías tamén que di que non a carga tiña cousas que ni siquiera estaban registradas. Exactamente. Que o mellor... Claro, é que aí onde está a cuestión que dibeiras. Había ou non había? Pois, a día de hoxe non se pode dicir a ciencia certa. Esperemos que non haxa, porque... A historia, chegamos ao 10 de diciembre, que aquí é o día no que aquí a prensa de novo planta a realidade. En este proceso, como dixamos, a xente estábase tildando de histérica, de que estaban reaccionando de forma totalmente desorbitada, estábase achacando o problema a eles, e non as institucións que non facían absolutamente nada do que tiñan que facer. E aquí aparece un fume que se intensifica, e ese fume empeza a provocar picores de garganta, dolores de cabeza... Directamente, máis que fume, aí, o sea, o barco tuvo unha explosión brutal, o sea... Sí, pero, bueno, o que vin é que primeiro saliu un fumiño, sí, e despois fui cando... Claro, porque, basicamente, o mar empezouse a picar, o sea, claro. Co paso dos días, o mar estaba máis ou menos calmado, empezouse a picar, empezaron a chegar olas grandes, e claro, as olas grandes pasaron por riba do barco, inundaron totalmente. É que aí... De novo, os medios de comunicación estaban presentes, porque estaba TVG. Sí, foi grabado en directo polo TVG. Foi grabado en directo, entón os holandeses quedaron como subnormales. No, quero dicir... Bueno, subnormales, perdón, presuntamente. Pero quero dicir, está grabado, por favor, mirad as imágenes en YouTube e tal, é impresionante, totalmente impresionante. Entón é normal que a xente... Vale, que explosións de sodio, non pasa nada, entre comillas. Ou bueno, veremos se pasa ou non pasa. Pero, joder, a xente di, hostias. Claro, que explosións de sodio, hai uns síntomas que se dan unha vez que tal, con ese fume, disti, aquí está pasando algo. Efectivamente. Teño un audio sobre as explosións de meu pai. Se queres, escoitámoslo. Si a teu pai, sempre. Vamos a escoitar como describe meu pai ese día e o tema da evacuación. Todos os irmáns se masturai, mas eu marchamos para cama. As 11 da noite e vai chear pum pum da porta. Que é? Se levantaron que explotou o caixón, carro. A salir para a porta de fora, unha neblina como se estivesse arrado de borracheiro. Blanco. Cheira, que apestaba, picaba a garganta que ninha virxen do quarto. Pois eles marcharon todos o coche, pero vas tu anaya máis per rúa, máis Florinda. Alá fomos para o campo de Isuela. Ali estuvamos. Cajo, man. Chupaste de todo. Chupámoslo todo de ti. Cajo, Dios. E pois o día seguinte xa non se cheiraba, non? Xa non cheiraba os pós, además que foi o fumazo das 11 da noite. Cando se aparecito. E depois a tubia vella desmañouse do medio da plaza do Interbián. Había que... Foi un chaval a Don Alfonso, que Don Alfonso xa vivía ali do chalé, teña ali o chalé frente ao médico. O médico. Ele dixo que non se salía da súa casa. Se querían que atuxeran ali, que ele era da casa que non salía. Para non chupar eso? Hubo que levantala entre 6,
e levarlle ali dunha camilla e levarlle ali a casa. A esposa te ligo ali na casa. E dixo que da calle que non sentía. Pois eso é o que podía facer. E nos como tontos da calle todos. E blumba, cando sentíase os zapatazos, pero como... Pero sentíase como as bombas de Muxíos. Mal só. Cando Pero pegaba... que a mulher xa era Fisterra. Sí, non era Fisterra, era ali. Bueno, era Rosa. Pero había ventavelinho, e cando pegaba a explosión. E teteri, recién novo este barco. O Ciro ese grande. Era largando ao redor dele. Vai dei. O xurelo, que había de xurelo como areia. E andaba por ali, era o único barco que iba ao mar, os outros todos tiñan medo. Xa. Tiña medo porque, claro, tocabas un bidón desse, se arrebentaba, mandaba por o aire. E ele iba todos os días ao mar. Pues como E pillar que en o mar, que estaba aire. o mar, ele cargaba todos os días para a terra a tomar polo coraje. Sí, É o carallo. é o coraje. Que inconsciencia, Totalmente. que non se pode, con teu pai non se pode, macho. Pues bueno. Hai, aparte da anécdota curiosa, non, de que, bueno, os bravos que son a xente de Camariñas, de que está petando o casón e van a pescar alrededor igual. Joder. Aparte deso, claro, meu pai di que bueno, había unha neblina blanca que realmente era o É fume o fume. que viña dali e que lle picaba moito a garganta. Entonces, claro, non é só unha explosión de sodio, que, É como que- explicou Marcelo, había moitas Exacto. máis cousas. É que o sodio é o que inicia a cadena. Sí, Pero despois o resto vai claro, vai aí. se eso queima e explota, vaise queimar outras cousas que non é sodio solo. Exacto. Ese é o problema. Entonces, isto creo pareceme importante destacar porque Madiedo, o sea, a histeria da xente é mala, non? O sea, Madiedo quere calmar e tal, pero Madiedo tamén fai unha cousa que é que, desde o meu punto de vista, que dicía que a xente era unha exagerada, que tampouco había, non era necesario evacuar. Bueno, Sí. non sei se era necesario evacuar ou non, pero o que había que é terlle máis medo a esa fumata. Mas non só eso, hai que pensar que Madiedo tiña información que o resto das persoas non a tiñan. É que el estaba exigindo ter un comportamento como o del, pero desde unha posición totalmente distinta. Exacto. Non se pode exigir E eso. realmente el tampouco é un químico. Bueno, eso, obviamente, Por eso tamén. te digo. Pero bueno, eu entendo que ao mellor Madiedo pois tiña a posibilidad de estar en contacto con unha persona que sí que lle podía explicar que podía pasar ou podía deixar de pasar. Claro. Pero ti estabas na túa casa e sintes estalo e diste, que pasa aquí? Entonces, esta discusión de evacuar ou non evacuar, ¿no? Digamos, tamén tamén moita curiosidade, ¿no? É que este aquí é o problema. Porque non hai plan de evacuación. Ningún. Entonces a xente, ao ver o que está pasando, decide actuar por sí mesma. Que é algo que pasa moi a menudo. Recordemos ainda hai pouco coa Dana, a xente non vía que non había plan, empezaron a facer as cousas. Exacto. Pois aquí o mismo. A xente colleu e dixo, non hai maneira de tal, eu vexo que isto é peligroso. Pois largo-me co posto. Falan en Muxía de xente que colleu o barco e marchou a Coruña en barco, taxis con 10 personas. Sí, é o que dicía meu pai, fomos aí todos no mesmo coche e tomar por culo. Era o que había. Bueno, meus pais mandaron primeiro os fillos antes que a eles. Sí, home, a ver. Para que vexes. Entonces, ante isto, aquí van o riso, e por iso dixen antes que o como se chama, o moreno, iba a ser importante, porque aquí é que cando ven que todo o mundo se empeza a marchar, collen e din, vale, temos que facer algo. Entonces din, vale, sí, hai que evacuar. O moreno di, hai que evacuar. E desde o goberno central tamén din que hai que evacuar. Que concretamente, a ver se teño aquí o nombre, que é García Sadel, di, hai que evacuar. Pero non o din porque crean que, ou, bueno, ao mellor sí que creen que hai que evacuar, pero fano en reacción de que a xente está o facendo. Entón din, hai que retomar aquí o control. O conto é que o gracioso é polo que dixen, bueno, gracioso non é, a verdad. Agora podes te rir desde a perspectiva, pero bueno, naquele momento tuvo que ser moi crudo, que é que o moreno chegou a Fisterra e empezou a dicir, estades histéricos, non hai que evacuar nada. É dicir, primeiro dixo, vamos a mandar 300 autobuses, que dixo así, directamente, vamos a mandar 300 autobuses para que podas marchar, porque hai que salir de aí que é peligroso. E despois chegas ali, Sodes os putos locos. estades locos, que tal? Vamos a ver, é constante, nunca non estuveron nunca a altura, en ningún momento estuvo a altura tanto a política como Desde logo que non. a maioría mercante. Sobre este tema, preguntei ao meu compañeiro Marcelo químico sobre que cree el de si sabendo o que sabe sería necesario evacuar ou non.
Vamos a escoitar. Creo que sen a resposta. A ver que... Claro, aquí, como dices tú, entramos en un punto de cuál es la cantidad mínima para decir que tenemos que evacuar o cuál es la cantidad mínima que tenemos que decir quédate en casa. Claro, esto es una línea muy corta en realidad. Yo, viendo la magnitud de las cosas y de los químicos que habían en el barco, seguramente también hubiese decidido que la mejor opción era evacuar. Aquí ya luego entramos en un punto en el que decimos, la evacuación fue de manera correcta, la evacuación se hizo de manera adecuada, se tendría que haber organizado a la gente de manera diferente para que no estuvieran expuestos al aire durante tanto tiempo y solo cuando los autobuses hubiesen llegado a destino la gente hubiese salido. Eso ya son otro tipo de preguntas que nos podíamos hacer, pero eso es más de organización política o gestión de crisis, por así decirlo. Ahora bien, viendo la magnitud de los químicos, yo sí creo que la mejor decisión era una evacuación. Claro, aquí Creo que quedou bastante claro, non? É que eu entendo que a nivel político o que intentas evitar é o pánico. Pero, ao fin e ao cabo, ter un plan de evacuación dicindo isto é preventivo Claro. simplemente para que... Seguramente non pasa nada, pero mirade, por si mira, acaso. sí, por si acaso vamos a O rollo que dixía Marcelo, como non o decidiron, a xente colleu e fixo por si mesma, e Exacto. realmente foi peor, porque claro, entre que esperaban os coches e tal cual, estuveron chupando máis mierda, ese fume, que si hubieran quedado na casa, ¿no? Sí, Si eso o gestionas antes de que pase, Bueno. pues seguramente non pasará eso. falas de esperando o coche cando non houve moita xente que foi andando directamente. Sí, tamén. Que se alejou andando porque non tiñan outro medio e foron andando. Sea como fora, un desastre. E o desastre continúa porque os bidóns que se rescatan, recordemos que os holandeses sí fixaron unha parte do seu traballo, a outra non o lograron, que foi tranquilizar a xente, pero a outra sí o conseguiron. Eses bidóns, pues, transpórtanse rumbo a Parga no concello de Guitiriz. E claro, aquí, en Guitiriz, din, ostras, si isto era peligroso na Costa da Morte, por que vai a deixar de Porque ser me lo tengo peligroso? que papar yo. Claro. Mas por que vai a deixar de ser peligroso aquí ahora? E claro, pois fan un piquete, porque creo que é a mellor maneira de denominalo, evitan por completo que se leven eses bidóns a esa zona. De novo, a administración pública vese sobrepasada e toma unha decisión rápida para intentar solucionar o problema e deciden leválo a Mariña Lucense a unha empresa que se chama Alumina Aluminio. Que despois foi Alcoa. Aunque mesmo bien. Que bien todo. Aquí, claro, aquí a historia é que non avisan a Lumina Aluminio en ningún momento do que lle están levando. A carga vai presentada como reservada. E claro, ao chegar ali, o director da empresa, xunto co seu consello e os traballadores, din, ostras, isto non, aquí non, nin de coña, ainda que sea simplemente para usar o noso... que era simplemente para ir a un muelle que tiñan eles e poder cargalo ali e mandalo para Holanda de novo, pero xa, non queremos que pase isto por aquí. Claro. Obviamente. Bueno, isto levaría un par de días, estou así xa resumindo un pouquinho porque estábamos quedando sin tempo. Isto foise un pouco de madre, a verdad. E o 14 de diciembre, pois, fíxose outra solución que podía ser a primeira solución, que é leválo ao porto de Morás, e ali sin pasar pola planta de aluminio, transportalo e xa está. Que pasa? Que claro, estamos outra vez, non hai información, esta xente non sabe nin o que leva, e nese caos, os traballadores de aluminio deciden non ir a traballar igualmente, e bueno, isto levou a un proceso de regularización de empleo. Volvo a citar a Beiras porque creo que é o que máis caña dá de todos, fala de que se aproveitou para sanear a empresa de malas ervas, e sobre todo que se modernizou a empresa a base das da indemnización que lle deron. Das indemnizacións, modernizouse por completo. Para acabar con esta viaxe, xa que fixamos o inicio, pois damos o final. O fin da historia é simplemente que chegou a carga a Rotterdam e ali recibiron os seus bidóns sin ningún tipo de oposición. Sin más. Sin más.
A resumen é que uns dicían que non pasa absolutamente nada e outros dicían que era unha bomba nuclear e igual a cuestión é que era unha cousa intermedia. Sí, que tiña a súa peligrosidade, había que actuar en consecuencia. Nadie actúa en consecuencia nunca. Aquí cada un... No, é que a historia é que aquí cada un intentou, digamos, apartarse o máximo posible para que non lle salpicara. Unha das partes boas é que despois desta catástrofe sí que xa se regulou máis o tema do salvamento marítimo, sí que xa empezou a facerse o plan de salvamento marítimo que existe hoxe en día. E tamén o tema da carga, que agora hai que especificar con maior criterio. Exactamente. Sobre o tema da carga, anos despois, podemos falar ahora mismo, síguese especulando moitísimo de que cojones levaba realmente, porque o barco era, dicía o meu pai, era un barco pirata total, ¿no? Entonces, anos despois, hai un artículo de Rafael Lema en Adiante Galicia que di que anos despois, 2 anos despois, a empresa Smith International foi a encargada de desguazar todo eso, de retirar o resto de carga, e abriron o caso buscando cousas en concreto, dicía. A mí parece moi interesante porque creo que ten parte de que se lle vai un pouco a flapa. De novo, volvemos ao drama, claro, que se vende. É parte de que pode ser real, quero dicir. Vese que en Alemania nesas épocas hubo como desmantelamentos de centrales nucleares e tal e cual, ¿no? Entón decían que moitas empresas que desmantelaban as centrales nucleares vendían pesas ou restos de pesas a países de Oriente, como por exemplo Libia ou Irán, ¿no? Acordémonos de Gaddafi, ¿no? Por ejemplo. Entonces, pois sí, vamos conectar o puto casón con Gaddafi, parece ser. Porque claro, decían que moitos, claro, iban en barcos pirateados, ¿no? Claro. Sin dicir a carga real que levaban. Entonces, de aí ven o tema de o casón ten un reactor nuclear, ¿no? Claro, un reactor nuclear quizás como tal no, pero igual teñen pesas dunha central ou cousas así. Que poden ter carga radioactiva. Non sei se pode ter algún tipo de resto. Eu creo que nese caso creo que eran inertes ou pesas inertes, digamos. Pero o artículo de Rafael Lema parece moi interesante porque se ven fotos e hai unha vasija, hai unha foto que se ve claramente como se fora a vasija externa dun reactor nuclear. El di que é como a vasija dun reactor nuclear. Claro, non ten uranio dentro ni nada dentro, vale, pero é como a vasija de fora. Entonces tería moito sentido relacionarse con ese despiese de centrales e tal. Incluso decían que a de Lemóniz de España, non sei se sabes ese tema, hubo unha central que fixeron en País Vasco, empezaron a facela, pero nunca se encendiu porque a ETA facía atentados e tal, porque querían que se quitara de ali, que non houbera energía nuclear, ¿no? Sí. Entonces, como ao final non se puxo en marcha, pues claro, din que quixeron revender todas as cousas que puxeran, entonces que podía ser unha destas pesas. Sea como fora, ao final, ti imagínate que sí que houbera unha pesa así e que fora inerte, que non tuvera ningún tipo de problema. Claro. Daría igual, o mellor, na opinión pública, sabes? Totalmente. Porque ti dis que aí hai algo que pertenecía a unha central nuclear. Claro, a xente di... Tamén se falou, por exemplo, dun Mevatron, que era un aparato para facer radioterapia, que tiña o casón na carga. Claro, sería o aparato sin máis, non tería carga nuclear, claro, digamos, pero claro, a xente ten un Mevatron, que é un aparato radioactivo, sabes? Eso está. De todas formas, está claro que hai cousas raras, ¿no? Porque... Sí. A ver, é que eu entendo que a nivel político, pois o que intentas é non crear histeria e sobre todo tamén pensar que Galicia pois, vive do que colle do seu mar e do turismo e dicir que aquí podía haber algo que estuvera relacionado con nuclear, pois é peligroso, non? Porque pode ser unha debacle económica. Totalmente. No, a verdad, en resumen, uns por outros a casa sin barrer, non? É o que aprendemos un pouco desta historia. Ao final a xente collío con razón ou con menos razón decidiu tomar digamos a solución das cousas pola súa man. Que non evacuades, pois marcho eu. E xa está. Que non tomades a decisión de falar que a xente dicillo que teñen que facer, pois vale, eu collo e quedo dentro da casa para non chupar ese fume. Sí. Por ejemplo. Pero volvemos ao mismo, quero dicir, estamos falando de que estas persoas supuestamente están capacitadas para tomar as decisións por moi duras que sean,
e ao final quen tuvo que tomar a decisión, como pasa en moitas ocasións, foi É a don xente pueblo. don pueblo. Pois bueno, Víctor, quedanos solo 2 minutiños, Sí. así que vamos a ir cerrando o programa, se che parece. Vale, solo unha resposta de sí ou non para tal, porque hai un tema que non tratamos que é as enfermedades derivadas do casón. Certo es. Ti crees que pude haber enfermedades derivadas do casón? A ver, si isto é un run que hai moito na Costa da Morte, non? O tema, hai máis cánceres debido ao casón? Eu sinceramente creo que non. O sea, foi unha cousa, o sea, dun día solo, e tampouco había material, parece ser que non hai material reactivo, por lo menos claro, non? Entonces, non creo que eso implicara, o sea, esa contaminación breve dese día, non creo que implicara un aumento de cánceres, creo eu, ao largo dos anos. Non máis que calquera residuos que se van tirando os barcos día a día por as Sí, nosas costas, sí. quero decir. Bueno, pois eu creo que con isto sí que xa podemos decir que lográmolo. Estamos dentro do tempo. Sí, por primeira vez na nosa historia. Sí. Pois nada, Víctor, foi un placer facer este programa contigo, o primeiro aquí en Quack FM, na 103.4, e espero que sea o primeiro de moitos. Sin duda alguna. Pola miña parte, polo menos, sí. Pois nada, un saludo a nosa audiencia e vémonos pa seguinte. Chao, chao. Mm.